Ben, damos comenzo á sesión extraordinaria do pleno de hoxe. Xustifican a súa ausencia por cuestión de enfermedade tanto Manuel Facián como Juan Francisco Sánchez López. E o primeiro punto da orde do día é o orzamento municipal do exercicio 2020, acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en xuntanza do pasado venres 13 de decembro, ditaminou por maioría de votos a favor a adopción do seguinte acordo. Formado por esta alcaldía, o orzamento municipal para o exercicio 2020, ao que se lle une a documentación que preceptúa o artigo 168 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e realizada a tramitación segundo o sinalado na legislación vixente nesta materia, artigos 162 a 171 do citado texto legal e artigos 18 a 20 do Real Decreto 500 do 20 de abril de 1990, e visto o informe emitido pola intervención, propónse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o límite máximo de gasto non financiero que ascende a contía de 7.309.150,98 euros, coherente coa estabilidade orzamentaria. Segundo, aprobar inicialmente o orzamento desta entidade para o exercicio de 2020, sendo a contía fixada tanto en gastos como en ingresos dun total de 6.668.310,80 euros, asignando a cada un dos capítulos as seguintes contías. No estado de gastos, o capítulo primeiro, gastos de persoal, créditos iniciais, 2.125.062,3 euros. Capítulo segundo, gastos en bens correntes e servizos, 3.014.23.441,44 euros. Capítulo 3, gastos financeiros, 0. Capítulo 4, transferencias correntes, 275.011,99 euros. Capítulo 6, inversións reais, 822.795,34 euros. Capítulo 7, transferencias correntes, 0. Capítulo 8, activos financieros, 22.000 euros. Capítulo 9, pasivos financieros, 0 euros. Total de créditos iniciais, 6.668.310,80 euros. No estado de ingresos, capítulo primeiro, impostos directos, previsións iniciais, 2.700.175,12 euros. Capítulo segundo, impostos indirectos, 50.000 euros. Capítulo terceiro, tasas e outros ingresos, 1.348.273,52 euros. Capítulo 4, transferencias correntes, 2.309.636,83 euros. Capítulo 5, ingresos patrimoniais, 46.103,24 euros. Capítulo 7, transferencias de capital, 111.122,9 euros. E capítulo 8, activos financieros, 22.000 euros. Total, 6.668.310,80 euros. En terceiro lugar, aprobar inicialmente as bases de execución do devandito orzamento. Cuarto, aprobar a plantilla do persoal funcionario laboral segundo consta no expediente. Quinto, que se expoña ao público polo prazo de 15 días hábiles para os efectos de reclamacións con sonteco preceptuado no artigo 161 da Lei Reguladora das Facendas Locais. 6, que no suposto de que non se presente reclamacións contra o mesmo considerarase definitivamente aprobado debendo cumprirse o trámite da súa publicación resumido por capítulos no boletín oficial da provincia xunto coa plantilla persoal, segundo dispoñen os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 781 de 18 de abril de 1986 e 169.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. No outro caso, procederase de acordo co prevido no número 1 deste último artigo. E sétimo, que de conformidade co número 4 do mesmo precepto legal se remita a copia ao referido orzamento á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma de Galicia. Ben, pois o orzamento, si ben con respecto ao exercicio 2019 sufre unha disminución, xa se explica tanto, sobre todo na memoria da alcaldía, que é debido a que no 2019 era un ano extraordinario por unha subvención por parte do IDAE, que de feito a día de hoxe estamos xa en proceso de licitación e esperemos próxima contratación xa nestes días.
Polo tanto, era, insisto, pois un capítulo extraordinario que nos elevaba o orzamento municipal de inicio, que todos sabemos que despois sufre modificacións, pero de inicio o elevaba en prácticamente 1 millón de euros. En todo caso, aínda así, o orzamento que se presenta para o ano 2020 é un orzamento de 6.668.000 euros, que xa está pois 500.000 euros por riba do ano do 2018. Con isto podemos facer fronte ao capítulo de gastos de persoal, que é certo que é cuantioso, é un 31,87% do total do orzamento, e a partida o capítulo máis grosso é o capítulo 2, que son o 51%, que son os gastos corrientes, pero en onde van incluídos as inversións en persoas, que son os programas de servicios sociais, os programas de cultura, os programas de deporte, programas de ensino, cualquier tipo de axuda, cualquier tipo de transferencia, cualquier tipo tamén de axuda a comisións de festas, entidades de carácter social, esas van tamén en transferencias. O que me refiro é que sí que é certo que o capítulo 6, que é o capítulo de inversións, que aparentemente pode parecer con unha porcentaxe pequena, que é un 12,34%, son 822.000 euros de partida, e digo de partida porque eses como mínimo se llevan a incrementar 800.000 euros se despois se aproba o último punto da orde do día de hoxe, que é o plan único, o plan provincial de obras e servicios da Deputación. Con todo isto, o que facemos como sempre é unha proposta de proxecto prudente, con estabilidade, e que contamos con que vai a incrementar. Si poidéramos utilizar, como decía outro día tamén na Comisión Informativa, os suplementos de crédito para suplementar os gastos na cantidade que fora necesaria, a día de hoxe non é factible, pois entón o que facemos é utilizar despois esa vía para facer sobre todo as inversións, basicamente inversións financieramente sostibles. Polo tanto, insisto, o orzamento se irá modificando e, como todos vostedes saben, a día de hoxe non podemos facer uso dese remanente na proposta de orzamento. Esos serán cuestións que se teñan que tomar a cabo nos vindeiros meses ao longo do exercicio. Se tiveron en conta as cuestións derivadas da participación veciñal, tanto as definitivas, digamos, como aí se reflexan, tanto en inversións de equipamento e como en outro tipo de inversións, e tamén, escoitamos as entidades veciñais que solicitaban tamén un incremento nas contías para repartir. E así se fai, se dotan con un maior orzamento, tanto para as entidades culturais, deportivas, como tamén para as axudas despois para deportistas individuais. Polo tanto, outra partida importante é a adquisición dun novo trator. A verdade é que se notou moito cando se fixo a compra do trator novo que temos a día de hoxe, porque empezaron a disminuir as facturas de mantemento, de reparacións, pero son cuestións que agora cos equipos vellos volvemos a ter outra vez esa problemática, e é necesario facer tamén renovación de flota, tanto de trator como tamén de vehículos para uso municipal. Partidas importantes tamén son as que se reflexan na expropiación de terreos para obras de saneamiento, pensando sobre todo no paseo fluvial do Río Maior, en onde se consignan 150.000 euros que non son exclusivamente para aí, pero que poderían chegar, e senón tamén se suplementarían no caso de que no seu momento fose necesario. Como direi nun punto posterior, tamén a nosa intención é aprobar o plan de saneamiento e o proxecto que leva en Tatín, e aí tamén leva unha pequena parte de expropiacións, co cal, o primeiro de todo, para poder seguir avanzando nestes proxectos, é ter consignada a contía referida a
as expropiacións, como lles comentaba. Estas son as cantidades máis salientables. Por suposto, as obras que incluímos despois no POS, se siga apostando por obras de saneamiento, aproveitando o que se fixo no seu momento do saneamiento do plan de saneamento 2016 e tamén a entrada en funcionamento da depuradora de Gandarío. Eso nos dá a posibilidade de seguir estendendo a rede de saneamento en diferentes zonas e, por lo tanto, si se contemplan obras de saneamento tanto en Raxás, en Cortes, en Rois e en Tatín, como lles dicía antes. En Raxás o que se propón en obra de paño en Lubre é unha mellora de alumeado que vai, digamos, fora do IDAE. Son obras que non son incompatibles co que xa temos a día de hoxe adxudicado. Lembren vostedes tamén que temos solicitado, xa o comentamos, unha nova liña de axudas ao IDAE. Non temos todavía comunicación, por eso tampouco forma parte nin oficialmente nin oficiosamente, por eso non se incluíu este ano no orzamento. A verdade é que é bastante pronto todavía para poder ter algún tipo de comunicación con respecto a ese segundo proxecto. E xa digo, estas son as contías máis salientables que podemos destacar no orzamento, na proposta de orzamento para o ano 2020. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bien, pues usted hablaba de un presupuesto prudente. Yo más bien diría que es un presupuesto continuista, repetitivo en su línea. No vemos nada diferente de lo que nos viene trayendo año tras año. No hay grandes diferencias de lo que ya hemos visto. Bueno, es su manera y la manera que tiene usted de entender, o su equipo de gobierno, entender la política. Para tener usted mayoría absoluta, haber traído el presupuesto al último pleno del año, pues realmente una de dos, o le llevó mucho tiempo hacer un presupuesto muy parecido al de otros años, o no llegó a usted, o le costó también mucho trabajo llegar a un acuerdo con su socio de gobierno, porque ya digo, no se entiende que con mayoría absoluta haya que esperar el pleno de diciembre para traer el presupuesto. En fin, ya digo, presupuesto en la línea de a los que nos tiene acostumbrados. La inversión, como siempre, 13%, 12,34%, es que ni a eso llega. Bien, pues usted que entiende que es su manera, publicará seguramente mañana en grandes titulares el gran presupuesto que va a aprobar. Raro es que no lo haya publicado incluso antes del Pleno, como suele ser costumbre. Ya desde las comisiones informativas tienen la costumbre de publicar que van a aprobar cuestiones, claro, están por aprobadas con su mayoría. La oposición evidentemente no los cuenta para nada. Parece que empieza presumiendo de la gran participación ciudadana. La participación ciudadana, saben ustedes, yo creo que el otro es engañarse, no acaba de tener el resultado que a todos nos gustaría. ¿Usted cree que del censo que tenemos, de todas las asociaciones que tenemos en el ayuntamiento, que haya 54 propuestas, de las cuales ustedes, o quien haya elegido, tenga solamente 9 definitivas, de las cuales yo aquí solo cuento 6? Son las que pone usted en su memoria, solo estoy leyendo 6 apartados. Es decir, de todo lo que le propone la ciudadanía, ustedes aprueban continuar con unha virarrúa, colocar aparatos biosaludables, instalación de marquesiñas, dotación de máis medios para a Casa de Mocidades, no dice cuáles, mantenimiento do parque infantil de Fiobe, dotación de xogos infantis. Eu cuento, si no me fallan las cuentas, son 6, no 9. Algo falla con la participación ciudadana. No sé, quizás sea la forma de convocar a la ciudadanía, será que a la ciudadanía no le interesa, será que a la ciudadanía están otras cosas. Por lo que vemos, pues ya digo, 54 propuestas, ni 54 ni 500. Es decir, esto significa que nuestros ciudadanos no están en esto, Bueno, luego se eligen estas 6 propuestas, no sé si quedarán los que se interesan, no sé si quedarán satisfechos, lo veremos cuando nos lo digan, cuando quede el presupuesto aprobado. Entonces, no creo que sea algo como para presupir, ni como para comenzar una memoria, que esto es un presupuesto participativo. Mire, cuando ustedes convocan las reuniones, allí van 2 vecinos o 3, no más. Ya nos gustaría que fueran más, no le digo que eso sea un motivo que a nosotros nos guste, nos gustaría que participara más. Hay que preguntarse por qué la gente no participa más en estas cuestiones. Entonces, claro, cuando la gente no participa, pues porque o cree que no se la escucha, o que no se le hace caso, o que sus ideas no son las que luego ustedes consideran buenas, pues evidentemente no van y no quieren participar. Y luego, claro, salen estos presupuestos que son los que ustedes llevan continuamente un año tras otro
proponiéndonos. Nosotros no pensamos que sea la manera de prever y de tener en conjunto la idea económica de lo que necesita este Concello, y por tanto nuestro voto, así como la Comisión Informativa fue de abstención, en el Pleno va a ser en contra. Muchas gracias. E en todo o que acaba de decir o Partido Popular non propón absolutamente nada de como farían os orzamentos, igual que fixo no seu momento na Comisión Informativa, será porque non teñen idea de como facer un orzamento ou porque non teñen ideas do que se pode levar a cabo no Concello. Ben, estou no meu turno xa, señora concelleira. Ben, continuista, sí, continuista en programas que funcionan, por suposto, e ademais con moitísimo, e o decimos que a cabeza ben alta, continuista en programas que funcionan así, e no que ademais lle seguimos dotando de crédito, todavía máis crédito. Si eso se chama ser continuista, en algún caso sí. Precisamente, bueno, esa labor continuista en determinadas accións tamén fai que os veciños voten a determinadas propostas políticas para que tamén sexan despois quenes van a gobernar. Que non hai diferencias e que o traemos a este pleno, bueno, pois o traemos a este pleno, como por certo na maioría de concellos por aquí ao redor. Non tuvemos que poñernos ni enfadarnos demasiado os socios de goberno entre uns e outros, porque todos somos conscientes de que nos gustaría facer moitísimo máis, levar a cabo moitísimas máis cousas, pero claro, temos algo do outro lado, que son os ingresos, e os ingresos non dan pa máis, que sabemos que vostedes eso o levan repetindo anos e anos, non o teñen en conta. Vostedes solamente pensan nos gastos. Os ingresos, de feito, cando se lles fala, cando ven a posibilidade dun incremento de taxas, se poñen a man o berro no ceo, porque os ingresos poden aparecer como caídos del cielo, pero non veñen de ningún lado. Eso sí, despois que fagamos cousas. Bueno, pois eu xa lle dixen na miña primeira intervención, seguiremos incrementando este orzamento a través do que nos permite a normativa, que son a utilización dos remanentes que ten este Concello, porque ten unha boa xestión económica feita durante moitos anos. En canto a publicación en prensa, mire, aquí se dixo algunha vez que vostedes non querían que primeiro se enteraran por prensa de documentos que non tiñan vostedes. E me pareceu coherente. E dende aquel día non se lle enviou xamás á prensa algo que non tuvera a oposición. E en cambio fíxese vostede que resulta que esta vez un medio de comunicación mete a pata con un titular desastroso. Por qué? Porque un grupo de oposición mandou a documentación que tiña que se lle enviara para a Comisión Informativa. Le dio a reenviar directamente a memoria da alcaldía. E claro, interpretaron da maneira que lles dio a gana, dando lugar a un titular desastroso que además era mentireiro. Era mentira. Ese titular era mentira. E me di vostede que nós estamos trasladándolle á prensa a información antes que a vostedes. Non. Un grupo da oposición lle trasladou á prensa a documentación da Comisión Informativa conforme se lle mandou por correo electrónico. Eso tamén nos dá que pensar. Ao mellor en algún momento teremos que volver ao mellor a que vostedes veñan e se busquen na vida. Non é xusto, porque ao mellor foron vostedes, ao mellor foi o BNG, ou ao mellor non. Me dá igual. E por se acaso que non paguen xustos por pecadores. Pero esa foi a verdad. E eso pasou hai uns días. E non foi o equipo de goberno nin o gabinete de prensa quen trasladou esa información. Foi un grupo da oposición. Aí o digo. Non lle den a cabeza, porque foi así, foi un grupo da oposición. E por eso houve un medio que recolleu a información como o entendeu. E lle faltaban datos, lle faltaban moitos datos, porque claro, ali non tiñan un anexo de inversións que completara unha memoria da alcaldía. Claro, é que había que ter o resto da información. E nese momento non dispuñan dela. Quixeron ser tan rápidos que meteron a pata. Quen fora, vale? Porque obviamente non sei quen foi, que non me van a decir non me van a dar esa información. A participación cidadá, pois sí, o gallá fose mellor. É un tema no que nós temos falado moitas veces, que temos que seguir mellorando, que temos que seguir traballando. Aquí hai pouca historia de participación cidadá e de participación veciñal, non solamente nesto,
en calquer, realmente, en calquer ámbito. Excepto si falamos de como nos queda a finca no pexón. Que aí lo entiendo, porque nos afecta a cada uno a lo suyo. E entonces, xa digo, isto non é ningunha retranca. Isto é completamente en serio. No resto, a participación cidadá é un tema que hai que traballar moito. E non é, todavía, pois, as propostas que se nos fan. Eu o digo sempre, e o digo aos dous que veñen incluso a esas reunións, o digo eu e o di o concelleiro de participación tamén o mismo. Ás veces esas charlas son tremendamente enriquecedoras. Se nos aportan moitísimas ideas, pero son moitas ideas que moitas veces non se poden levar a cabo. O veciño non ten por que sabelo. Non ten por que saber se pode haber un informe técnico en contra, se pode haber un informe xurídico en contra, se non hai disponibilidade de terreos. Todo eso nos toca a nós, precisamente, de analizalo. Por eso, das diferentes propostas que se fan, se ten que facer unha criba, pero unha criba nese sentido únicamente. E eso está moi claro nas bases. É dicir, as bases poderán ser mellor, poderán ser peor, o temos falado en algún consello, e aínda así non hai unha proposta tampouco de mellora. Se fala que se haga de outra maneira, pero aínda nunca no Consello de Relacións Veciñais se trouxo unha proposta de realmente que era o que se quería cambiar nesas bases. E logo non olvidemos que a participación veciñal se regula por un regulamento, a la redundancia, que aprobamos aquí neste pleno. Polo tanto, o orzamento pode ser mellor? Por suposto, con máis cartos, o equipo de goberno tamén faría un orzamento moitísimo mellor, moitísimo máis ambicioso, aseguro yo. Pero como temos o que temos do lado dos ingresos, pois nos temos que adaptar. Usted me dará la razón en que los ingresos los podrá repartir como usted quiere, ¿verdad? Digo yo. No es cuestión de tener más ingresos, los que usted tiene, los que puede repartir, podrá destinarlos a unos partidas o a otras, según su manera de interpretar los intereses del pueblo. Efectivamente. No le decimos que tiene que tener más ingresos y gastar más. De lo que tiene de ingresos podrá gastarlo. Sí. Pero habrá maneras y maneras de gastarlo. Sí. Y cada uno tiene su opinión. E en todo o que vostede dixo, ainda non dixo no que non estaba de acordo en que non se gastara. En toda a súa argumentación non dixo no que non estaba de acordo. Vale, sí. He empezado diciéndole que la inversión es bajísima. Que la inversión usted está destinando a la inversión real es 822.795 euros. Dice, dependemos, claro, vamos a probar luego. Eso está dependiendo de subvenciones. De que el POS le conceda a la Diputación y lo que no lo gastará de fondos propios. O de luego suplementos de crédito. Pero usted, de los 6.668.000 de ingresos que tiene, está destinado a inversiones reales 822.000. Está destinando a gastos en bienes, corrientes y servicios 3.423.000. Eso es lo que usted puede repartir en su manera de interpretar la política. Y es lo que decimos que no estamos conformes en esa manera de repartir. Efectivamente, y vostedes dentro de ese reparto de gasto corriente, cale con que non están de acordo. Pues como comprenderá, eso lo diremos cuando podamos decirlo. Y cuando tengamos esa responsabilidad. Usted en algún momento... Mire, perdóneme. Pues nosotros sabremos lo que queremos destinarlo. Pues igual podemos bajar a unas partidas que siempre... Pues igual en unas partidas... ¿Cuáles? Ya lo hemos hablado alguna vez. Ah, sí. Ya lo hemos hablado alguna vez. Sí. Aquí lo mejor que ha dicho usted es lo de la compra del tractor nuevo, para evitar gastos. Pero hay un montón de gastos en arreglos, en reparaciones que se solucionan invirtiendo y comprando material nuevo. Es lo mejor que ha dicho, la compra del nuevo tractor, para evitar facturas en el taller. Eso es lo mejor, la mejor idea que han tenido. Bueno, o mellor que dixen, pero sabe... para eso hai que ter unha idea de orzamento. E hai que saber, e hai que ter unha idea en onde se están gastando as partidas. E se vostedes non están de acordo en que fagamos programas en servicios sociales, se vostedes non están de acordo en que levamos a... Claro, pero é que aí é onde se va o gasto corriente, señores míos, ese é el tema. Entonces, claro, se non estamos de acordo en que haxa ese capítulo de gasto corriente, o que non podemos despois pedir e decir nun Consello de Relacións Veciñais, podemos decir que se incrementen as partidas para as asociacións para as asociacións culturais. Por alusión? Alusións ou non? Non, eu pedinllo. Sí? E que lle dixen? E que lle dixen eu? Que despois haberían de estar en contra do orzamento porque non lle sabía gustar precisamente por eso. Non lle gusta que se rían aquí. A mí encántame que se ría a xente. Pero eu que lle pedín, e se podo falar, foi que había que facer unha repartición e diferenciar
entre as asociacións culturales e deportivas. Non solamente dixo eso, señora concelleira. Vostede o que dixo foi que se incrementaran as partidas. E que se incrementaran. A diferenciación é fácil. É que se incrementaran. Bueno, usted interpreta como No. Perdón, que non estou no meu turno. Non se preocupe, iremos á acta. Me acordo perfectamente. Cada un interpreta ou conta a feira como lle vai. Como lle foi, efectivamente. Pois xa está, usted conta de unha maneira ou doutra. Ten a palabra o voceiro do BNG. É igual. Ben, pois unha vez estudiado o proxecto de orzamentos, para nós segue a mesma estrutura que en anos interiores, salvo os importes, evidentemente. Como comentaba a portavoz do Partido Popular, vemos nos orzamentos participativos que faltan parroquias que non, que perden esa inversión, por decir así de alguma maneira, porque faltan propostas ou non son acaídas ás normas que se teñen posto. Entón, consideramos que, habría que darlle unha volta a ese, non sei en que sentido, pero para facelo, non sei, máis operativo coa veciñanza. Por outra parte, falan da adquisición do tractor, pero gustaríamos saber tamén se vai haber quen poida traballar con el, claro, porque se o temos para telo parado non nos compensa. E, nós sí que presentamos unha serie de propostas cando tuvemos coñecemento de que empezaban a elaboralo, salvo o aumento das subvencións a entidades. Non vemos que se recolla así ninguna outra, por iso o noso voto vai a ser contrario, evidentemente. Ben, con respecto ao procedimento participativo, xa comentei antes. Perdón, a nós tamén nos gustaría que fose mellor. E, efectivamente, nesas parroquias, pois, nalgunhas ou non houbo, ou noutras, pois, ao mellor, o que se propuxo, pois, non era algo que fose, que se adaptase, xa non solamente ás bases, sino tamén á normativa. Mire, se me ocurre unha cuestión que se propoñía recurrente aquí en Bergondo, e era algo que se ten falado aquí varias veces, que é a pasarela ou algo que conecte esta zona precisamente aquí neste entorno. Como comprenderán, iso é algo que non é de competencia municipal, nunha carretera, que é de outra administración. É dicir, que había moitas propostas interesantes para transmitir a outras administracións, incluso, pero que non podían ser executadas por nós e que, polo tanto, non teñen cabida nun orzamento municipal. Por iso digo que a xente habitualmente fai propostas que son coherentes, de sentido común, digámoslo así, pero que despois non se adaptan á normativa, pois ou ben por cuestións técnicas, como dixen antes, cuestións xurídicas, etc. En canto ao tema do tractor, ben, saben vostedes que hai unha praza que no seu momento de un traballador que se xubilou, pero que se xubilou neste exercicio 2019 e que hasta realmente que figurase vacante, e hoxe xa figura vacante na plantilla, no anexo de persoal, na plantilla de persoal, será cando se poida convocar. De feito, é algo que comentei incluso na mesa de negociación cando nos reunimos cos sindicatos e falamos precisamente do que se negocia con eles, que é o capítulo 1, gastos de persoal. Pois que próximamente tamén faremos esa convocatoria unha vez que xa poidamos realmente aprobar a oferta pública de emprego e poder ter un persoal unha persoa nese posto. A día de hoxe, por moito que quixéramos, non o podíamos facer. Sei que a un veciño lle pode parecer incoherente, decir, pois se ti sabes que se vai xubilar en tal fecha, pois teno previsto e xa ten unha persoa de recambio. Iso na administración non pode ser, e temos que esperar precisamente a que figure a praza vacante no orzamento e na plantilla realmente. É dicir, que a intención precisamente esa, o gallá, pero pois entre licitación do equipamento e o proceso de selección ao mellor do persoal, pois que poidamos ter xa algo neste verán.
será moi xustiño, xa o digo, non vai a ser, isto non é un tema inmediato nin moito menos. E despois, en canto ás propostas que vostede presentou para antes de que se iniciase, bueno, antes de que fose, de feito foi en novembro, polo que eu tamén teño aquí, bueno, son algunhas das cuestións que vostedes teñen falado, o tema dos orzamentos participativos, bueno, están en contra das subvencións nominativas, nos explicamos moi ben o porqué das subvencións nominativas e as entidades a quen lle damos as subvencións nominativas, son todas entidades de carácter social cas que traballa o Concello, e se non é a APA, que por certo, ademais este ano se propón unha subida no seu convenio de 2.000 euros, porque se estaba quedando xa bastante cativo, os dous colexios, é dicir, son entidades significativas as comisións de festas, a axuda que se lles dá é tamén a través dun convenio que se asina como unha subvención nominativa, é dicir que están totalmente identificadas nas bases de execución do orzamento. E estamos tendo en conta algunhas das cuestións que vostedes propoñen, como máis programas en igualdade. De feito, facemos a referencia varias veces na memoria. A partir deste ano que houbo as axudas a través do Pacto contra a Violencia de Xénero, temos aí unha posibilidade económica tamén da que realmente tirar e que é importante e que creemos que se vai a manter no tempo. E iso tamén é ver de onde podemos quitar recursos para levar a cabo tamén políticas de igualdade. Por lo tanto, hai algunhas cuestións que sí que están contempladas e que vostedes facían tamén unha proposta nese sentido. Seguimos apostando no tema, na parte que nos toca do emprego, en acudir a calquer máis que a los obradoiros de emprego conxunto con outras administracións, e sobre todo despois fixemos un incremento importante fai un par de anos no orzamento municipal para os cursos formativos, e estamos mantendo esa oferta formativa que é das mellores de toda a comarca. É dicir, non hai un concello que faga unha oferta formativa como a que fai o Concello de Bergondo, pensada moi definidamente para a xente que está e priorizada para a xente que está no paro. E sí que é certo que hai unha cuestión que vostedes comentaban, que era que os servicios os prestan empresas privadas. Temos comentado varias veces, é unha xestión externalizada, xa que con medios propios un concello como o noso sería incapaz de levar a cabo precisamente todo o que queremos levar a cabo e que queremos seguir levando a cabo. Claro, por eso puntualizamos na medida do posible, porque entendemos que non se pode facer todo tampouco así de golpe. Entendo que as plazas que aparecen vacantes, entonces aí na relación de postos está previsto. É que a maiores das vacantes que están agora, o que de feito tivemos unha mesa de negociación fai uns días precisamente para facer o programa de estabilización de emprego, se chama así, e facer unha cobertura ahora que se nos permite, de feito, a lei agora nos permite tanto a normativa como o ter aprobada unha RPT, e non podemos seguir tendo unha bolsa de traballadores temporais como ten o Concello de Bergondo, e que moitas veces que todos os anos era tamén motivo de informe por parte da intervención e da Secretaría. Vai a ser tamén un proceso longo, o temos falado en mesa de negociación, vai a ser un proceso longo, non vai a ser un proceso que se remate un ano nin en dous, porque, como comprenderá, é bastante... Estes procesos de consolidación de emprego non son tampouco así xa. O sea, isto leva o seu tempo. Ten a palabra Teniente Alcalde. Ben, brevemente, xa se falou do proceso de participación nos orzamentos participativos, vaya redundancia.
efectivamente, houbo algunha parroquia que non presentou ninguna proposta, houbo outra parroquia que presentou propostas, pero esas propostas non se axustaban ás condicións que requeríamos ou que pedíamos. Polo tanto, esas dúas parroquias, non tres, estou facendo alusión ao que dicía a voceira do Partido Popular, que conta 6, non son 6, en realidade son 7, porque no punto onde di instalación de marquesiñas na estrada de Rois, parroquia de Rois, e en Souto Bravo, parroquia de Santa Marta de Bavío. Por eso ela contaba 6, pero en realidade son 7. É unha simple aclaración. Son 7, repito. Entón, eu tampouco estou especialmente satisfeito co resultado da esa convocatoria, o resultado en afluencia de xente e afluencia, sobre todo, de propostas por parte das distintas parroquias, non? Teremos que, ademais, temos que facer, é evidente, un proceso destas características, hai que tratar de melloralo ano a ano e de introducir aqueles elementos que consideramos que poden facer que a xente veña, non só a reunión, senón que aporte, que se implique e que participe, que para eso se fai un proceso de participación veciñal, senón, pois, nos quedamos quietos, non facemos nada e tal. É evidente que hai que melloralo, eso non salta á vista, non? Entón, bueno, tamén é certo que ten algo de... é un proceso que ten algo de experimentación, non? Digamos, vas introducindo melloras, ou tentas introducir melloras, coa lóxica esperanza de que esas melloras repercutan na maior participación. Temos que afondar nesa cuestión sin meternos en valoracións de por que non o fan ou non o deixan de facer. Vostede fai unha voceira do Partido Popular, fai unha interpretación, bueno, é unha máis, entre outras que poderíamos ao mellor debatir entre todos. Polo demais, orzamento, ben, a todos nos gustaría traer, sempre o digo tamén todos os anos, todos nos gustaría traer un orzamento, pois en vez de 6.600.000, pois de 7.600.000 ou máis, evidentemente. Xa se dixo dos ingresos, e non é un tema baladí, é o tema, senón cos ingresos que teñamos, así se fai ou así se elabora un orzamento. Non é unha cuestión de ideas, porque se fora por ideas, o goberno municipal, as persoas que formamos parte del, e o que lles está a falar agora tamén, lóxicamente, por ideas sobrannos, asegúrollo. Pero as ideas teñen que ter un respaldo en proxectos e un respaldo económico para poder executalas, como é natural. E recordo unha cuestión que non se mencionou, creo que non se mencionou, que é aqueles proxectos, esas ideas, proxectos nos que estamos traballando xa ou que poidan ir xurdindo, poden ter a canalización axeitada en algún posible suplemento de crédito que fagamos ao longo do ano, como vimos facendo. Esa é a idea entre orzamentos e os suplementos que a nosa economía nos permite facer, pois sacar aqueles proxectos que consideramos apropiados e que a xente demanda. Basicamente, esa é a cuestión. Gracias. Ben, votos a favor do orzamento. Votos en contra. Enténdese, por tanto, aprobado o orzamento municipal 2020. O segundo punto é a modificación do regulamento da escola infantil. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa, en xuntanza do pasado venres 13 de CEMCO, ditaminou por maioría de votos a favor e propón a adopción ao pleno do seguinte acordo. No informe técnico proposta, asinado pola técnica de apoio social dos Servizos Sociais Municipais, co enterado da Concelleira Delegada de Benestar Social de data 9 de decembro, infórmase da necesidade de modificar o Regulamento de Funcionamento e Organización da Escola Infantil Municipal de Bergondo en vixencia
publicado o 15 de xullo pasado, atendendo ao cumprimento do disposto no artigo 7.1b do decreto 254 de 23 de decembro de 2011, polo que se regula o réxime de rexistro, autorización, acreditación e inspección dos servizos sociais en Galicia, e que literalmente di: dispoñer dunhas normas de funcionamento visadas polo órgano competente en materia de autorización e inspección de servizos sociais da Xunta de Galicia que garantan o respeto aos dereitos das persoas usuarias e establezan as condicións de prestación e desenvolvemento dos servizos. Logo de enviar o regulamento vixente, recibiuse do Servizo de Inspección de Familia e Menores unha serie de modificacións e achegas oportunas coa fin de que se procede sexa conformado para o subvisado definitivo por parte da Inspección de Servizos Sociais, unha vez aprobadas polo Pleno do Concello e posteriormente asinado o seu texto pola representante legal da Escola Infantil Municipal. As modificacións achegas realizadas por parte da Inspección teñen que ver de modo xeral con aspectos formais que non modifican sustancialmente o contido fundamental do mesmo, procedimento de admisión, ingresos, servizos, tipoloxía das jornadas, estrutura organizativa do centro, etc. Polo que se adaptou o texto do Regulamento de Funcionamento e Organización da Escola Infantil Municipal do Concello de Bergondo en vigor a un índice propio dos regulamentos de réxime interior que son supervisados e visados pola Inspección de Servizos Sociais. Outra das incorporacións ao texto proposto son as achegas que fan referencia a melloras nas normas de convivencia dos menores e na normativa referente á infraestructura do centro, ampliando as medidas de seguridade e higiene. Por último, dende a inspección, propónse eliminar o réxime sancionador que se contemplaba no regulamento vixente, argumentando que o réxime sancionador nunha escola é o que regula a Lei 39 de 1 de outubro de 2015 do Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas. Considerando acertadas estas incorporacións e modificacións do regulamento en vigor, propónse ao Pleno, logo do seu ditame pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a modificación primeira do Regulamento do Réxime Interior da Escola Infantil Municipal do Concello de Bergondo, que se transcribe íntegro no anexo ao presente acordo. Segundo, remitir o presente acordo xunto co seu anexo no que se recolle o texto do regulamento modificado debidamente asinado a Inspección de Servizos Sociais para o seu visado definitivo. Terceiro, logo de ter o visado definitivo, remitir edicto o Boletín Oficial da Provincia para a fin de que, de conformidade co disposto no artigo 49b da Lei 7 de 2 de abril de 1975, se proceda a información pública a audiencias interesados durante o prazo de 30 días hábiles que comenzarán a contarse a partir do seguinte, da devandita publicación, inseríndose copia do edicto no tabuleiro de edictos de anuncios deste Concello no tabuleiro de anuncios da sede electrónica xunto con texto íntegro do mesmo. Cuarto, que no caso de que se presenten reclamacións ou alegacións contra o citado expediente, procederase a súa resolución previos os informes oportunos polo Pleno da Corporación, procedéndose, unha vez resoltas a aprobación definitiva do expediente e a publicación íntegra do texto do regulamento no Boletín Oficial da Provincia. E quinto, que no caso de que non se presenten reclamacións ou alegacións contra o expediente, considerarse que o mesmo queda aprobado definitivamente sen necesidade de acordo posterior, procedendo de seguido a publicación indicada no apartado precedente consonte co disposto no artigo 49c da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local. Ben, pois lles comentaba tamén outro día que esas modificacións propostas pola Consellería pois eso, non afectan esencialmente ao regulamento que se aprobou aquí, non afectan nin ao procedimento de admisión e ingreso, nin a tipoloxía de xornadas, que preguntaba outro día tamén a voceira do Partido Popular, horarios, servicios, nin tampouco nada con respecto á estrutura organizativa do propio centro. Eliminan ese capítulo do réxime sancionador, fan que nos teñamos que adaptar a un índice que nos marca tamén a propia Consellería. E, bueno, pois outras cuestións tamén que se incluyen e que xa a día de hoxe se cumplen son medidas de seguridade e higiene, bueno, e falan pois das inspeccións da Consellería, medidas antiincendios, portas antipánico, bueno, etc. Cuestións que, plans de autoprotección, cuestións que xa a día de hoxe se cumplen, porque ademais figuran tamén nos propios pregos e demais. E despois tamén unha serie de cuestións relativas ás normas de convivencia, en donde recalcan pois a necesidade de cumplimento dos horarios e das puntualidades e demais, cuestións de coherencia, pero que a propia Consellería nos indica que se incorporen cuestións tan básicas como que os nenos que traian roupa cómoda, que debe estar marcada, nada sustancial
e que non varía pois xa digo no principal, excepto precisamente a parte do capítulo do réxime sancionador que, bueno, xa comentamos outro día que nos non estábamos de acordo con que eso se tivera que eliminar do regulamento, pero, bueno, nos adaptamos neste caso ao que sería o que di a Consellería, que é certo que ten a potestade ademais de facer observacións nos regulamentos municipais. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Sí, nada, el voto na Comisión Informativa foi de abstención e as tamén va a ser abstención. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, bueno, hai en xeral estamos de acordo co regulamento, salvo un par de artigos como o concepto de familia monoparental e, bueno, no caso do desempate entendemos que a renda debería ser o primeiro punto. En eso, o que nos temos, eso de feito a Consellería non nos tocou nada e iso é porque xa o tiñamos ben. Claro. Bueno, non sei se é... No, a ver, eu entendo que nós cando facemos un regulamento xa o facemos adaptado precisamente á Consellería. Precisamente porque temos unha subvención por parte unha subvención ridícula, aproveito tamén unha vez máis para dicilo, pero si queremos ter esa subvención temos que adaptar tanto os regulamentos como tamén as ordenanzas fiscais. Entón, a nosa ordenanza está adaptado á normativa, igual que unha ordenanza do Servicio de Axuda no Fogar, á normativa autonómica, porque a dependencia, xa digo, da subvención nos condiciona ter esas ordenanzas fiscais tamén adaptadas ao que nos comentan. Non en todo estaríamos de acordo co que planteaxen, de feito, se foran cuestións municipais propias e non tuveran dependencia, as teríamos feito de outra maneira. Claro, a ver, nós unha vez que descoñecemos se é imposición, por decir así, da Consellería ou é tema municipal, entón neste caso ímonos a abster. Ten a palabra o vocero da Alternativa dos Vecinos. Nada que obxetarlle. Por tanto, votos a favor da proposta, votos en contra, abstencións, enténdese, por tanto, aprobado. O punto número 3 é o Plan de Saneamiento Municipal do 2019. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno ditaminou favorablemente por unanimidade de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Visto que o saneamento é un dos servizos obrigatorios que debe prestar o Concello a beiro do establecido no artigo 26.1a da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local, e visto que a execución deste plan de saneamento municipal é fundamental para a conexión aos colectores xerais existentes e a dar de gandarío de todo o saneamento, tanto xa existente como que se trata de acometer agora no núcleo de Tatín e ambas as dúas marxes da estrada AC162, tamén completar a rede de saneamento en Rois, levada a cabo no plan de saneamento municipal de 2016 na primeira fase, incorporándolle o colector número 3, o alcantarillado do núcleo de Souto e o colector número 4, o alcantarillado do núcleo de Cortes, e completar a rede de saneamento de Sampallo, tamén executada no Plan de Saneamento Municipal 2016, incorporándolle o colector 4, o alcantarillado de parte do núcleo de Sampallo, visto que para a execución de algúns destes proxectos que integran este plan consta que para a execución das obras hai necesidade de ocupación temporal nuns casos e definitiva noutros de terreos privados para que será necesario tramitar o correspondente expediente de expropiación forzosa, e considerando que as obras comprendidas en plans de obras e servizos locais levan anexa a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación dos terreos e edificios neles comprendidos a efectos de expropiación forzosa consonte co disposto no artigo 94 do Real Decreto Legislativo 781 de 18 de abril de 1986 e artigo 10 da Lei de Expropiación Forzosa, no uso das atribucións legalmente conferidas, propónse a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, que tamén é favorablemente propoña ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Único. Aprobar o Plan de Saneamento Municipal 2019 segunda fase, que inclúe os proxectos redactados polo enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos Patricio Aguilar Cabanillas, colexiado número 7641, e que se detallan a continuación. Primeiro, proxecto de saneamento en Tatín, na estrada AC 162, término municipal de Bergondo, Sistema Xeral de Saneamento do Concello, con valor estimado de 259.191
191,82 euros, máis 54.430,28 de IBE, que fan un total de 313.622,10 euros. 2. Proxecto de saneamento en Rois, término municipal de Bergondo, Sistema Xeral de Saneamento Concello de Bergondo, con valor estimado de 18.948,76 euros, máis 3.979,24 euros de IBE do 21%, que fan un total de 22.928 euros. Terceiro, proxecto de saneamento en Cortes, término municipal de Bergondo, Sistema Xeral de Saneamento Concello de Bergondo, con valor estimado de 46.861,46 euros, máis 10.260,90 euros de IBE do 21%, que fan un total de 59.122,35 euros. E proxecto de saneamento en Sampaio, término municipal de Bergondo, Sistema Xeral de Saneamento Concello de Bergondo, cun valor estimado de 57.851,12 euros, máis 12.148,74 euros de IBE de 20%, que fan un total de 69.999,86 euros. Ben, pois a intención é facer pois o mismo que fixéramos no ano 2016, aprobar un plan de saneamento que despois irá executando por fases. E neste caso, máis todavía con respecto a aquel exercicio, xa que en aquel caso todos os proxectos levaban algún tipo de ocupación. Neste caso non, no caso do proxecto de saneamento en Tatín, que é a zona, digamos, máis grande agora da parroquia de Ouces, que está sin saneamento, é dicir, pode haber igualmente rede secundaria todavía pendente de facer, quedará, e logo sempre quedarán, obviamente, vivendas ailladas e, sobre todo, as vivendas que están en rústico. Pero, en todo caso, digamos que por núcleos importantes na zona de Ouces, pois quedaría a zona esta de Tatín, dende o Salorio, pois, hasta a zona dali do Mallorca, máis menos. Para isto, si non, xa o falamos algunha vez tamén aquí en pleno, cando incluso por parte do Partido Popular se ten feito a proposta de poder incluir este proxecto de saneamiento, e explicamos que isto requeriría un proceso de expropiación e que non por eso podría ir incluído pois nun plan provincial ou demais. O que facemos agora é, unha vez que está redactado o proxecto, aprobarlo nun plan de saneamento pois para poder ter esa declaración de utilidade pública e despois ter a garantía xurídica tamén suficiente para continuar co proceso de expropiación ou de ocupación temporal dos terreos, que son pouquiño, pero que é perceptivo. Polo tanto, pois será moi difícil que no ano 2020 se poida estar licitando o proxecto de saneamento en Tatín, eu digo porque os plazos son os prazos, e esperemos que no 2021 pois sí que poidamos estar licitando a obra. Nos gustaría poder empezar xa no ano seguinte, pero, vistas as experiencias de anos anteriores e o que tamén pasa con outras administracións, vai a ser moi complicado. O outro proxecto que se incluye o proxecto en Rois, un proxecto pequeno tamén de 22.900 euros para seguir completando a rede principal que se fixo tamén recientemente, e rede secundaria tamén na zona do núcleo rural de Rois. O proxecto tamén de saneamento en Cortes ven tamén relacionado co mismo que dixen antes, unha vez que se fixo tamén ese proxecto de saneamento que ata Rois, pois é unha continuación tamén para poder incluir casas no núcleo de Cortes que non chegaban nin por un lado nin polo outro. E o último, este de feito proxecto en Cortes, o en Rois se vai executar con fondos propios xa, e por eso aparece no anexo de inversións do orzamento 2020. Polo tanto, esta será unha obra que se leve a cabo relativamente pronto, porque incluso algúns dos permisos xa están chegando. O proxecto de saneamento en Cortes se inclúe na proposta posterior que vamos a tratar, que é a proposta do plan de obras e servicios da Diputación. Por lo tanto, tamén haberá que esperar a ter as autorizacións sectoriais e a propia autorización e circular da Deputación. E o proxecto de saneamento en Sampaio, completa unha parte de Sampaio, e xa digo, quedarán todavía máis, pero esta é unha parte de Sampaio que completa o núcleo existente, e que non entraba tamén no colector principal que se fixo fai un par de anos.
pues, un proxecto de 70.000 euros, pero que tamén ten unha afección para un bombeo e que tamén será difícil, aínda que ese tamén está incluído no anexo de inversións, será moi difícil de que se execute no ano, ou que se empece a licitación no ano 2020. Bueno, temos a esperanza de que polo menos o mellor hasta a finales de ano e sendo unha única parcela que o mellor se poida levar a cabo. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Estamos a favor destas obras e, por tanto, igual que el voto de la Comisión Informativa que foi a favor, vamos a mantener el voto a favor en este pleno. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, nada, entendemos que son obras necesarias para o noso saneamento é un servizo básico, entón nada, o voto vai ser a favor. Ten a palabra o voceiro de Alternativas Veciños. Sí, evidentemente son proxectos necesarios que debemos de proseguir, ¿no?, nesta segunda fase, tal e como a denominamos. E nada, simplemente decir que estamos mirando algún proxectiño ou proxecto máis para seguir precisamente con ese camiño de completar o saneamento. Pero bueno, iremos vendo sobre máis adiante. A partir das redes principais e dos colectores principais, o que queda despois é facer a rede secundaria. Claro. Ben, votos entonces a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 4 é a agrupación para o sostentamento en común do posto de tesorería. Ben, a Comisión Informativa ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor, propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Considerando que os artigos 165, 166 e 167 da Lei de 5 de 2 de xullo de 1997 da Administración Local de Galicia prevé a agrupación para o sostentamento común dos postos reservados a funcionarios con habilitación de carácter nacional e que o artigo 14 do Real Decreto 128 de 16 de marzo de 2018, polo que se regula o réxime xurídico dos funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional, establece no seu punto 3 que las entidades locales cuya secretaría esté clasificada en clase segunda y tercera podrán agruparse entre sí para el sostenimiento en común de un puesto único de tesorería al que corresponderá la responsabilidad administrativa de las funciones propias de este puesto de trabajo en todos los municipios agrupados. Considerando o desenvolvemento citar previsión legal nos artigos 11, 12 e 13 do Decreto 49 de 26 de febreiro de 2009 sobre o exercicio das competencias da Comunidade Autónoma de Galicia respecto dos funcionarios con habilitación de carácter estatal que permiten a agrupación voluntaria de municipios cuxas secretarías sexa de clase segunda para o sostentamento común do posto de tesourería e atendendo a normativa básica corresponde ás corporacións locais realizar as modificacións necesarias para que o posto de tesourería se clasifique pola Comunidade Autónoma como posto reservado sobre escala correspondente a escala de funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional, debendo procederse a creación ou modificación do posto de tesoureiro polo pleno da corporación previa dotación orzamentaria correspondente de conformidade co procedimento establecido pola legislación de réxime local autonómica, a cal deberá aprobar a clasificación do posto e a inscripción no rexistro do posto de funcionarios con habilitación de carácter nacional e que por acordo plenario do 28 de novembro de 2019 resolveu iniciar o expediente de creación dunha agrupación voluntaria intermunicipal co obxecto de soster en común o posto de tesoureiro e tesoureira cos concellos de Abegondo, Carral e Miño, remitindo este acordo aos concellos indicados e nomeando a alcaldesa como representante do Concello de Abegondo na comisión paritaria encargada de elaborar os estatutos que rexerán a agrupación. E con data 9 de decembro de 2019 xuntouse a Comisión Paritaria e elaborou o texto definitivo dos estatutos que rexerán a citada agrupación. Por todo exposto, considerando a posibilidade de agruparse os concellos de Abegondo, Carral e Miño en razón de todo exposto e vista a regulación existente en relación ás agrupacións voluntarias para o sostentamento en común de postos reservados a funcionarios con habilitación de carácter nacional por parte do Real Decreto 128 de 16 de marzo de 2018 e o Decreto 49 de 26 de febreiro de 2009, proponse ao Pleno adopción do seguinte acordo. Primeiro, incoar o expediente para a constitución da agrupación voluntaria dos concellos de Abegondo, Carral e Miño para o mantemento común do posto de tesourería. Segundo, designar a alcaldesa presidente e o primeiro tenente de alcalde como representantes do Concello de Abegondo na Xunta Administrativa da agrupación. Terceiro, aprobar inicialmente o proxecto de estatutos da agrupación que se detallan a continuación, que se recollen polo miúdo no punto terceiro da proposta que se ten
os membros da corporación. E cuarto, someter o expediente a información pública durante o prazo dun mes mediante publicación no Boletín Oficial da Provincia e solicitar informe da Deputación Provincial e da Delegación do Goberno da Comunidade Autónoma. Tales informes deberán ser emitidos no prazo dun mes a partir da súa solicitude, entendéndose favorables de non recibirse no referido prazo. Ben, pois, como lles comentaba tamén no anterior pleno, pois son pasos que temos que ir dando os diferentes concellos que estamos traballando neste proxecto común que é o posto de tesorería con un habilitado nacional. En Abegondo tamén levaban o mismo acordo creo que onte, se non me falla a memoria. E como di na propia proposta, houve unha xuntanza entre as secretarías e alcaldías o día 9 de decembro para repasar os estatutos que son en base ao borrador que nos remitiu a Dirección Xeral da Administración Local, e o que se fixou foi cuestións básicas e de ordinarias, incluso como os días en os que estará en cada un dos concellos con presencia física ese tesorero ou tesorera. E eu digo, presencia física porque todos os concellos que estamos integrados aquí traballamos na mesma plataforma de administración que é dependente da Diputación, e entonces é fácil precisamente poder facer firmas que son de outros concellos estando noutro concello físicamente, é dicir que é un traballo en rede, e o feito de que agora casi todo sexa a través de procedementos digitais, tamén facilita precisamente o poder ter un tesorero que sexa compartido. Como lles dixen no seu momento, esta é unha agrupación voluntaria, polo tanto se verá si despois incluso si 4 concellos somos moitos. Tamén isto agora aínda se somete a información pública, veremos tamén si hai alegacións ou demais, tamén veremos os informes da Diputación e da Delegación do Goberno, pois en que sentido van, que non tendrían neste caso que ser desfavorables ni moito menos, pero en todo caso hai que seguir tramitando e avanzando neste expediente por parte dos 4 concellos. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bien, en la comisión, cuando tratamos este punto, también mostramos el voto a favor. Se comentó un poco la situación de la plaza, de la persona que está llevando ahora mismo las funciones de tesorero, y se hablaba de que este nuevo puesto cubrirá unas determinadas funciones muy concretas y muy tasadas, pero que habrá otras funciones que desarrolla ahora mismo esta persona que la tendremos que cubrir con otro personal, con otro puesto. Ese puesto, entiendo, no se le ocurrirá sacarlo de la lista caducada que tiene desde hace tiempo, de la lista de selección de personal que tiene caducada y que le hemos dicho desde hace tiempo que debería de renovar y que debería de comenzar otro proceso. Señora concelleira, un posto temporalmente se poderá acudir a unha lista como se fixo de feito a semana pasada. O sea, esos que sí. No, eso é que non. Pero unha plaza definitiva, como é o caso, se terá que facer a convocatoria que é obligatoria, legal e oportuna. Que, por certo, volvo a insistir que a xente que está nesa lista, vostede tanto odia, incluso, parece, esa lista, polo feito de estar caducada, fixo un proceso selectivo pasando polos exámenes correspondentes. Vale. De todas formas, non mezcle vostede churras con merinas, non mezcle e aproveche. Como non temos rogos e preguntas, a mellor os quere aproveitar hoxe tamén para soltarlo, non? Lo entiendo. Pois o que lle dixen outro día é que cando se convoque esa plaza, pois obviamente se terá que convocar esa plaza e, como eu explicaba antes ao voceiro do BNG, pois unha vacante que figura a día de hoxe que é a dun tractorista, e se terá que convocar como se teñen que convocar as plazas. Outra cousa é que temporalmente ao mellor hai que tirar de algún recurso. Unha temporalidade neste caso ten que ser moi curta.
pero usted deja abierta la posibilidad de hacerlo como temporalidad, ¿no? No, señora concelleira, é o que lle digo, é que a día de hoxe ninguén pode poñer a man no lume de que o mellor chegado o momento, por que? Porque chegado o momento dunha xubilación ao día seguinte vostede non pode ter coberto ese posto. Non o pode ter. Mentras non teña vacante. Non o pode ter. Pero pode tener... Non pode. Non pode ter saben coberto. lo que le voy a decir. Puede tener una lista de selección de personal Claro, actualizada. Efectivamente, La de servicios sociales y la de servicios administrativos. ¿La puede tener actualizada? Cal é a de servicios sociais? Por mucho... Cal é a de servicios sociais? Existe una lista general, Claro. entiendo ¿De que qué? existe una lista de selección ¿De qué? general que lleva caducada más ¿De qué? tiempo, de personal administrativo, ¿De que qué? se lo hemos hecho hace 2 años. De servicios sociais? No, de personal administrativo general. Y luego existe, bueno, pues está en un informe que yo he leído y no me lo puede negar. ¿Cuál Y hay servicios otra lista ¿Cal? más de servicios sociales que caducó qué? en agosto. ¿De que le qué? caducó en agosto. De qué, señora concelleira? De personal, de personal. Cal é a de servicios sociais? Bueno, pues yo se la buscaré. Yo le he dicho que he leído. Y usted además... Estoy diciendo, hay una lista de selección de personal que usted hizo hace años, que le caducó hace 2, Sí. y que la tiene ahí, y que por mucho que usted diga que yo la odio, usted la debe de adorar, y debe de creer que porque usted la adore ya es legal. Pero no es Mire. así. Usted lo que tiene que hacer será convocar otro proceso de selección, Mire, cuando usted quiera. señora concelleira, Y cando después eu hay queira otra. non, cando se poida. Bueno, de E acuerdo, cuando usted yo pueda. dixen xa varias veces, pero por parece ahora no se puede. Parece vostede non querer entender. Mire, nos vamos a meter agora nun proceso de selección de varias plazas, como lle expliquei antes ao seu compañeiro. E non nos vamos a poñer ahora mismo con un proceso dunha lista dunha sustitución temporal. Por qué? Porque temos outras urxencias moitísimo máis importantes agora, pero moitísimo máis. E isto é unha cuestión de tempo. E igual que falábamos antes de que o Galla tivésemos máis ingresos para incrementar o orzamento, neste caso tamén. E insisto, donde se está tirando en servicios sociais dunha lista caducada para algún traballo de servicios sociais. Se está tirando de algunha lista caducada Yo de le digo servicios que sociais. hay una lista caducada de Y yo le servicios pregunto sociales. cal. Pues se la voy a buscar. Yo sé que la caducó en agosto del año pasado. Hay informes que hablan de eso. No se lo digo, hay informes escritos. Bueno, se la buscaré. Bueno, no le tengo más datos, pero se los daré. Como vostede confunde tamén No, as no le churrascas confundo, merinas. no, Mire, no vaya por aí. xa lle digo eu calé, é a do conserxe do centro de saúde. Sí, non poña esa cara, é esa, da que seguimos todavía tirando. Luego entonces sí, pero non é unha tiene lista, otro nombre. Non é Pues unha tiene otro lista nombre. de servicios sociales Bueno, que está caducada. bien, pero que usted sigue tirando de esa lista. Pasa Bien, que bien, está bien, como está bien. mezclamos os términos, vale, de mezclamos acuerdo, as no le cosas. digo la palabra exacta, sí, de acuerdo. Señora concelleira, pero un día que usted... incluso vostede falou dun procedemento que se fixo unha vez específico para unha sustitución da traballadora social. E desa lista non se volveu a tirar estando caducada. E por iso digo que confunde vostede os términos. E como nos confunde... Pero había pues una eso. lista caducada también, aparte de las administrativas, ¿verdad? Sí, hay. Pues Sí ya está, que yo hay. no lo estoy inventando. No, pero... Vale, o se que llamaba de está... otra manera, pero existe. Pues ya está, aclarado. Se llamaba de outra maneira, no, Bueno, era outra cousa. Bueno, pues otra cosa, pero Era ahí outra tiene usted otra cousa. lista caducada, luego tiene 2. Pero Sí, bueno, nada, siga usándola. Pues Luego mire, vienen 40 antes, reparos, luego hay 50 reparos pero o mire, 40. sabe unha cousa, prefiro Nada, asumir nada. esos reparos e non Bueno. ter os servicios en funcionamento. Bueno, de acuerdo. E eso yo aseguro, o seguiremos facendo. Pero también puede hacerlo bien y puede No, convocarlo. pero bueno, no, de é que acuerdo, non pues lo temos haga. tempo, señora. Bueno, no tiene Mire, tiempo, vale. en serio, igual que le vostede o reparo, lea dunha vez os informes Ya lo sé. para levantar os reparos. Ya lo sé, E diga, Ya lo sé. e diga tamén o que poñen esos informes. Ya lo sé. O eso a lo mejor non le conviene. ya lo sé. Vale. Los reparos ahí están. Vale, pois eso mellor non convén. Mejor no tener. Ten a palabra o voceiro de BNG. Nada, en consonancia co manifestado no pleno anterior sobre este tema, o noso voto vai ser abstención. Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Nada que manifestar. Por tanto, votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobada a proposta de agrupación dos estatutos, na agrupación voluntaria do posto de tesorería. E o punto número 5 é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación, Obras e Servicios de Competencia Municipal, o Plan Único dos Concellos post-2020. Ben, a Comisión Informativa, na xuntanza do 13 de decembro, ditaminou favorablemente por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo.
Vista a circular da Deputación Provincial da Coruña relativa á comunicación da aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal 2020, que é de outubro de 2019, e as bases do bendito Plan Único publicadas no Boletín Oficial da Provincia número 208 do 31 de outubro, visto que na de bandita circular comunícase a asignación do Post Plus 2020 ao Concello de Bergondo por un importe total de 366.358,92 euros, proponse ao Pleno por ditame de comisión informativa de adopción da seguinte proposta de acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos Post Plus 2020 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega préstamo provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2020, achega provincial 2019 e préstamo provincial 2020. No apartado financiamento do pago a proveedores, 0 euros. O financiamento de gastos correntes, achega provincial de 2020 aplicado ao financiamento de gastos correntes con cargo a deputación, 100.000 euros. No financiamento de investimentos, a achega provincial 2020, o financiamento dos investimentos propostos son denominación da obra Sanamiento en Cortes, término municipal de Bergondo, achega da Deputación 35.072,85 euros, Concello 24.049,50 euros, orzamento total 59.122,35 euros. E reforma de instalación de iluminación pública no lugar de Raxás, Bergondo, achega da Deputación 34.911,48 euros, Concello 26.361,17 euros, orzamento total 61.272,65 euros. O subtotal de investimentos achega provincial de 2020 ascende Deputación 69.984,33 euros, Concello 50.410,67 euros, orzamento total 120.395 euros. Achega provincial 2019, investimentos financieramente sostibles, denominación da obra, reforma de instalación de iluminación pública no lugar de obra de Paño, Bergondo. Achega da Deputación 41.137,76 euros, achega do Concello 25.785,94 euros, orzamento total 66.923,70 euros. Aprobar os proxectos das obras incluídas no Post Plus 2020 que se relacionan nestas tablas que acabamos de ler. O resumo, os subtotais das achegas son as seguintes. Pago a proveedores 0, en gastos correntes achega 2020 a Deputación 100.000, o Concello 152.000, total 252.000 euros. En materia de investimentos, achega 2020 da Deputación 69.974,33 euros, do Concello 50.410,67 euros, orzamento total 120.395 con nada. 395 euros. E investimentos da achega 2019 con cargo a Deputación 41.137,76 euros, Concello 25.785,94 euros, total 66.923,70 euros. Os totais son os seguintes: con cargo a Deputación 211.122,9 euros, Concello 228.196,61 euros, total 439.318,70 euros. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2020 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican, e aprobar o correspondente proxecto. Denominación do investimento financieramente sostible con un mínimo do 50% do total da achega e préstamo provincial asignado, mellora de camiños con aglomerado asfáltico ou rega asfáltica nas parroquias de Cortiñán, Bixoi, Guísamo, Bergondo, Rois, Santa Marta de Babío, Lubre, Ouces e Moruxo do Concello de Bergondo, orzamento total 839.245,77 euros. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e está en trámite de resolver o relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal de 2020 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2020.
Quinto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministros incluídos no plan, que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, chegarías ao detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorizas a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria da Tesourería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E oitavo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ben, a circular da Deputación este ano indica, bueno, efectivamente esos 366.000 euros, pero esos 366.000 euros son incluído o préstamo provincial, e este Concello nunca acudiu precisamente a executar a parte do préstamo provincial. Polo tanto, bueno, porque ademais eso provocaría unha débeda que en algún momento despois habería que devolver e demais. Polo tanto, nos o que sempre acudimos, bueno, pues, obviamente a Achega Provincial 2020, que son 169.984 euros, e a Achega Provincial 2019, que son 41.137. En total son 211.000. Que son, como temos falado outros anos, o plan único é un plan vivo, e, polo tanto, neste plan o que se van a ir incrementando cantidades ao longo despois do exercicio 2020, conforme se lle vayan incorporando tamén maior achega dende a Diputación. Para a achega provincial do 2020 se pode financiar con gasto corrente, a achega provincial 2019 non, terían que ser obras ou suministracións financieramente sostibles, e por eso o reparto que se fai dende o Concello tendo en conta precisamente esta serie de estas condicións. A parte da achega do 2019 se propón un dos proxectos de alumeado, como lles comentaba antes, en este caso de obra de paño, con orzamento de 66.923 euros, e despois a achega do ano 2020 unha parte en gasto corrente, despois unha parte tamén con obras que serían o saneamento en Cortes e a iluminación pública en Raxás, tamén da que falábamos antes, que son medidas que non se contraveñen co que temos tamén no IDAE. Este reparto o que fai é que seamos os concellos os que digamos en que queremos investir os ingresos que se nos reparten. Por lo tanto, o feito de xustificar con gasto corriente non significa que utilicemos os fondos da Diputación para financiar para xustificar o noso gasto como era hai anos cas anteriores bases deste POS, senón que e o poden comprobar despois ou antes, porque o falamos na proposta de orzamento, as inversións que se propoñen deste Concello se van a financiar con recursos propios. É moito máis fácil pois simplemente coller e xustificar a parte que nos dá subvención pois con gasto corrente, e despois executar, xa digo, con fondos propios as obras ou suministracións. Exemplo, pois o mellor o trator tamén, pois que cos nosos orzamentos. E despois a proposta que se fai para o complementario ten que ser unha proposta que como mínimo fose de 183.000 euros, cumprimos de sobra, xa que son 839.000 euros. Esta proposta, insisto, se nos terá que despois comunicar cal é a cantidade que se concede por parte da Diputación, que é unha circular que se achega aínda máis tarde, insisto, cando se lle incorporan tamén as cantidades ao propio global dos fondos da Diputación, e entón aí saberemos pois que parte deses 800.000 e pico de euros pois teremos que financiar por parte do Concello. E igual que fixemos pois este ano pois un suplemento
tamén, e no suplemento tivemos en conta a parte que lle correspondía ao Concello para financiar o plan adicional do 2019, que por certo se incoou, de feito esta semana, se incoou, pois isto pasará o mismo. O plan adicional, xa por experiencias, xa digo, todavía o do 2019 se está incoando ahora, contemos con que hasta finais casi do ano que ven, pois ni siquiera se inicia o proceso de licitación, ou mellor en outono ou demais, pero non moito antes. O digo, bueno, pues para ter tamén todos un pouco a previsión do que pode haber. Que por ahora ainda estamos todavía en proceso de licitación do 2019 e que será o que se execute realmente no 2020. E este do 2020, pois na práctica casi acabará executándose realmente no 2021. Neste caso se recollen 17 camiños en diferentes zonas do Concello e en zonas en donde non se tivese actuado nos últimos 5 anos. De feito, se ten actuado nos últimos 5 anos, o informe técnico desaconsella precisamente actuar nos mismos. Algúns son en regas e outros xa son tamén en aglomerado, en donde están xa todos os servicios contemplados e en donde tamén se fará unha campaña informativa importante para que a xente que non ten feitas as acometidas de saneamiento as faga antes de que precisamente se proceda a asfaltar con este proxecto. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Sí, por esos 17 caminos de los que acaba de hablar, claro, son 17 caminos a los que les hace falta y que tienen que esperarse todavía un año más. Claro. Año y pico más, sufriendo los vecinos, pues lo que significa pasar por ellos sin que estén en condiciones. El tema de la rega asfáltica es algo que consideramos de todo punto, como suelo decir, hambre para hoy, hambre para mañana, pan para hoy, hambre para mañana. Sabe usted que el resultado que dan fuera de los aglomerados es bastante deficitario. Ya sabemos que los aglomerados tienen que aplicarse a lugares donde ya están todos los servicios instalados, pero la cuestión de las regas asfálticas no nos parece tampoco. No habrá otro sistema, es algo a lo que le obliga la convocatoria, que sean así. No podemos aplicar No, nadie nos impide aglomerar todo, pero é unha cuestión tamén de economías e non ten sentido en camiños en donde teñen moitísimo menos tránsito, en camiños que ás veces van simplemente casi polo monte, en donde metamos un aglomerado. Pareceme excesivo. Hai camiños que son máis forestales, incluso en algunha destas propostas, e por iso que se propón precisamente é unha rega. Claro, non teñen o uso que teñen os outros camiños, e xa digo, a ver, un pouco non só xa de economía, sino tamén de sentido práctico. Nun camiño que ten un uso moi habitual, precisamente o que estamos facendo nos últimos anos é xa metelo en aglomerados. Obviamente, hai camiños que en aglomerados ao final levan 10 anos, botan 10 anos, pero igualmente non imos aglomerar camiños en donde non están incluídos os servicios, en donde non está feito o saneamento. Isto tamén o temos falado máis veces, non? Claro, pois esos son os criterios, é dicir, ou ben en donde non hai todavía saneamento, ou ben en lugares en donde, xa digo, son prácticamente o rústico de todo ou incluso forestal. A ver, poñolle, por exemplo, un camiño, o segundo, nas cerqueiras, a ver, aquelo vivendas axustas, obviamente un lugar de paso, un lugar que ten que estar asfaltado nas condicións debidas e non ten por que ter un mal uso. É dicir, despois tamén todo depende moito da execución, e habitualmente a execución en regas é unha execución boa, excepto, claro, contadas ocasións, e de feito temos aínda exemplos de un asfaltado que se fixera en regas. Falo dun camiño en Bergondiño, en donde ese camiño en regas, a verdade, quedou moi mal. Pero bueno, esa foi xa unha cuestión de execución que despois tamén se lle reclamou á empresa, non se lle devolveu os avales, é dicir, se fixo o que tiñamos que facer. Sinceramente, máis aglomerados dos que estamos metendo, bueno, pois me parecería excesivo. ¿Y un investimento financieramente sostible no serían también las cunetas?
Sí, a ver, os camiños son financieramente pero Sí, pero a que se refire? La limpieza de cunetas Pero que general. pero que os proxectos levan limpieza de cunetas. Ya, en los caminos Incorporan. esos. Claro. Incorporan, sí, o incorporan. Vostede di facer un O sea, proxecto claro, exclusivamente- solo de limpieza de cunetas. No, aceptaría. eso, a ver, eso normal é que se execute incluso xa casi prácticamente con fondos propios. E iso moitas veces o temos feito en camiños que non se iban a asfaltar. É dicir, pois, camiños que non están previsto asfaltar nin ningún proxecto e que xa toca pois, facer unha limpieza de cunetas e para eso sí que facemos, de feito, eso gasto. Contemplamos sempre como gasto e se é gasto non é inversión e, por lo tanto, non é inversión financieramente sostible. Es Claro. interesante a veces en algunos sitios. Non, moi interesante, de feito, é forma de conservalos. Bueno, el voto do Partido Popular va a ser abstención. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, pola nosa parte, estando de acordo nas obras que plantexan, sí que nos gustaría que, bueno, para vindeiros anos que nos diran a oportunidade de plantexar algunha proposta para estes plans cando se teña coñecemento. E, bueno, por outra parte, consideramos que tendo en conta a boa saúde financeira do Concello, bueno, que se podría dedicar todo a investimento, non? En lugar de repartir con Pero, a con ver, gasto corrente. esta é unha cuestión de concepto. É dicir, non é que estemos dedicando unha parte a gasto corriente como era anteriormente cas outras bases do POS. É dicir, o plan único o que fai é que o Concello decida libremente en que quere invertir. E no momento en que se fixo o plan único, desapareceron as subvencións de cultura para equipamento e para actividade, as subvencións de deporte para equipamento e para actividade, as subvencións de promoción económica para equipamento e para actividade. É dicir, se suprimeron toda unha liña de subvencións porque se meteu todo nun plan único, por iso lle chaman plan único. De tal forma que sean os concellos os que con autonomía municipal podamos decidir en que necesitamos facer esos investimentos. Ben, nós aquí non estamos contemplando accións en melloras en infraestructuras deportivas e as estamos contemplando no orzamento. Non estamos tampouco contemplando actividade cultural ou actividade deportiva e sí se contempla no orzamento. Por iso digo que é un cambio de concepto diferente. E se as únicas inversións que houbera no anexo de inversións foran o saneamento en Cortes, a reforma do alumeado en Raxás e a reforma do alumeado en Obra de Paño, podería estar de acordo con vostede, pero que nos levamos 800.000 euros en inversións que se van a executar con fondos propios. Por qué? Porque aproveitamos e vamos a xustificar a Diputación 100.000 euros e os xustificamos porque é máis fácil, é moito máis fácil xustificarlos precisamente con gasto e non recurrir a que o anexo de inversións estén supeditados precisamente a esa financiación da Diputación. O estamos facéndonos con recursos propios. Por lo tanto, xa digo, é un cambio de concepto. Dicir, nos non é que non estemos utilizando 100.000 euros. Vale, si eu decía antes, hai 100.000 euros que están postos nun trator e que perfectamente entran nas bases da Diputación como suministros, podería ter sentido contemplado. E non se fai, pois porque nos é máis fácil executalo despois a nós cos nosos fondos, cos pregos que case sempre acaban sendo os da Diputación, porque é moito máis fácil tamén para o equipo técnico e xurídico. E, en cambio, xustificar 100.000 euros o xustifico xa cas facturas de Fenosa. É dicir, nos a inversión a estamos facendo igual. O único que pasa é que lle xustificamos como a nos interesa xustificarlle. máis sinxelo. É máis sinxelo xustificar así. E non lle xustificamos todo con gasto, porque non teríamos tanto, porque además non todos os gastos son xustificables. Son, as facturas de luz, os servicios básicos. E os servicios básicos, por exemplo, o tema do lixo, o estar consorciado, é a aportación que temos nos ao consorcio, pero claro, non temos as facturas que nos xeneran de todo ese servicio, non? Entonces, como non temos xa moitas máis facturas, por eso metemos tamén obras, porque non temos moitísimo máis con que poder xustificar esos gastos. Senón,
realmente o vería máis práctico, é moito máis sinxelo e nos evitamos un montón de quebraderos de cabeza nese sentido. É simplemente entender o cambio de concepto. Xa digo, estaría de acordo con vostede si non houbera máis obras que as que se financian co POS, pero non é así. Ou se, por exemplo, ou se estuveramos aprobando o POS e non tuveramos unha proposta de orzamento e vostedes dirían, bueno, pero que eu non sei o que se vai a meter no orzamento, pero que acabamos de aprobar o orzamento e no orzamento se ve detallado non eso de inversións, que hai máis inversións. Sí, neso estamos de acordo. Bueno, de todas maneiras, o noso voto vai ser abstención. Ten a palabra con voceiro de Alternativas Veciños. Ben, unha breve descripción de algunhas das obras que se detallan aquí. Bueno, o saneamento en Cortes non mencionarei nada porque xa se aludiu a él en varios momentos deste pleno. Reforma de instalación de iluminación pública del lugar de Raxás, basicamente no que consiste ou a principal aportación deste proxecto é completar ese oco que temos a entrada da autoestrada en Guísamo, que é un oco, chamaría, está na penumbra, certamente, e ademais é altamente dependente ese lugar, a iluminación destes focos que temos da autoestrada. De feito, hai 2 ou 3 fundidos, cando se funda o cuarto ou quinto quedamos aí daquela maneira. Todo iso que se contempla, o fundamental é colocación de puntos novos de iluminación na Nacional Sexta para completar todo o tramo Guísamo-Cortiñán. Despois, o lugar de obra de paño, reforma e instalación de iluminación pública, tal e como se afirma, é unha das características que se incluíron no proxecto. É algo que, bueno, además hoxe está un pouquiño de actualidade, non? A conto de que hoxe se reinstalou o cruceiro de obra de paño no seu lugar. E ademais é unha cuestión que tamén se falou aquí en algún pleno, non? Que é o poste aquel de formigón que, bueno, é evidente que afea un elemento como é o cruceiro de obra de paño. Pero claro, obviamente non podemos coller o poste, sacalo e listo, non? Porque aquel cruce de 2 camiños, 2 vías que ten moitísimo tráfico non o podemos deixar mal ou simplemente sin iluminación. Se xa un coche se levou o cruceiro por diante habendo luz, imaginemos o que pode pasar se quitamos a luz, non? Entón, o que se inclúe no proxecto é a reforma do alumeado para, efectivamente, sacar ese elemento que afea, pero ao mesmo tempo iluminar conveniente e axeitadamente este cruce de camiños. O proxecto de camiños, precisamente, bueno, en primeiro lugar, efectivamente, chega é un proxecto importante, como se ve polos números, e tamén equilibrado no sentido de que chega ás 9 parroquias, camiños das 9 parroquias incluídos nel, non? Eu sempre matizo a alcaldesa nesto, perdóneme, pero 17 camiños, efectivamente, o mellor proxecto incluso así o di, non? Pero algún ten ramificacións. Exactamente, se collemos os planos, efectivamente, eso verían ustedes tamén perfectamente, non? Falaba da Cerqueira, se un colle o plano da Cerqueira, pois, bueno, 1 ou 3, realmente, se conta. E outro exemplo é o Pedrido, que é o penúltimo plano que teño aquí. Claro, isto é realmente o entramado, todo a malla, digamos, do núcleo do Pedrido, non? Entón, pois, efectivamente, eu non teño, esquecín sumar un pouco os metros que son, os kilómetros, porque hai camiños, ademais, moi longos, non? Por exemplo, este que vai daqui, desta estrada, pasando polas Leiras e chega abaixo, é un camiño xa bastante longo, non? Que vai en aglomerado. Aglomerado ou regas? A min particularmente eu detesto as regas, así yo digo. Además, me parece unha inversión bastante antieconómica. Pero tamén é certo que non, xa o comentou a alcaldesa, non parece de sentido común aglomerar camiños como os que ela xa aludiu, non? Camiños
teñen servicio e teñen que estar en condicións, pero, lóxicamente, é un pouco luxo, non? Entón, nós temos uns criterios, non? Que son, efectivamente, camiños que, por suposto, que teñan todos os servizos xa inmediatos, non? Digámoslo así, que se poida, que non haxa que despois destrozar para o xa aglomerado para volver a asfaltar, non? Despois, camiños que ao mellor non teñen saída, camiños, tamén parece axeitado, metelos en regas, porque ademais teñen un volume de tráfico moitísimo menor, camiños que ao mellor dan servicio a pouquiñas casas, non porque esas casas teñan mellores dereitos, non, pero o propio camiño en sí sufre bastante menos. E despois, camiños moi, chamémoslle, moi forestais, non? Como xa se dixo, pois non ten moito sentido. De todas maneiras, se ustedes observan, a maioría son en aglomerado, non? Sobre todo nos núcleos onde vive a xente, onde hai máis casas, onde hai máis volume de tráfico. E nada máis. Ben, votos a favor da proposta? Sí. Una cuestión, por el comentario del compañero. Decía usted el tema de la iluminación en la zona de Rasás, de esa zona de sombra, y hablábamos de la iluminación de los focos de Audasa, sí, ¿no? Sí. Bien, pues usted lo ha dicho, es que se nos van fundiendo, ¿no? Se les van fundiendo. Lo que tenemos que hacer será exigirle a Audasa que tengan los focos en uso. Nos podemos pedir, pero non exigir porque eles están iluminando a súa vía pública. De feito, eso... No, eles están iluminando a súa vía. Daquela maneira, pois, entonces, ao final, acabamos nos beneficiados. Bueno, nos, a Nacional Sexta, porque, claro, ao final ao Concello lle toca iluminar prácticamente todas as carreteras, excepto precisamente a autopista. Entonces, nos lle podemos lembrar e lles podemos dicir, bueno, pues que están os focos fundidos, o temos feito, pero houve unha tempada en que a súa política era telos prácticamente apagados e non lle podemos exixir. De feito, moitas autopistas, a autopista terá que cumplir co que legalmente teña que cumplir en canto a cuestións de iluminación. E ao mellor ali na entrada, pois sí, pero no resto da autopista ven vostedes que na maior parte de tramos unha autopista precisamente non está iluminada. Al hilo de eso, le quería preguntar también, si no puede ser en este pleno, el tema del puente del Pedrido, que parece que lo han apagado. El puente que cruza el Pedrido de la autopista. Hace tiempo que nos dijeron en el Pedrido por qué estaba apagado todo ese puente. No le hablo del puente del puente clásico, le hablo del puente de la autopista. Está totalmente apagado. Claro, pues por eso. Y dice, claro, ¿por qué esto es así? Bueno, pues porque podremos hasta un punto... Pero porque a autopista non ten obligación de ter iluminada a autopista. E vostede vai agora a Santiago e a iluminación está en lugares concretos, nas zonas de peaxe e pouco máis. Pero donde los tienen, lo suyo es que los conserven. No, por unha cuestión de economía. Bueno, hombre. Esa factura la pagan ellos, no la paga el Concello, esos focos. No, claro. Digo que no estaría de más que le recordáramos porque efectivamente... Pero é unha solicitude, xa digo, ni siquiera pode ser unha exigencia. É dicir, nos estamos beneficiando precisamente dun poste de iluminación que non é municipal. Entón, precisamente por eso, o que facemos é esa proposta de reforma de iluminación nese núcleo, tanto aí como na zona xa que baixa hacia as cerqueiras, precisamente por eso. Pero al final, si no les exigimos a ellos, nos acabamos poniendo nosotros, no los van a encender nunca, se lo aseguro. Pues igual ya hasta lo quitan. Nos non imos a iluminar a autopista. Nos o que estamos iluminando xa... Por desgracia, xa é o resto de vías que os concellos iluminamos as vías autonómicas, as vías nacionais e as vías provinciais. A iluminación ao final lle compete porque ningún outro fai, pero só faltaría que nos tuveramos que aña encima facer iluminación na
na autopista, vamos, faltaría máis. Y luego del tema de los 17 caminos, que está muy bien, pero parece que lo estamos dando ya por hecho, pero dependemos de que el plan complementario nos conceda ese importe, ¿verdad? Es decir, No, podemos... a ver, hai unha o previsión... plan complementario como mínimo garantiza o que decía eu antes, porque de feito as bases obligan a que o plan complementario teña que ser como mínimo de 183.000 euros. Que pasa? Que as bases o que digan que despois se lle van incorporando precisamente esos, e quedan condicionados, certo, a que a Diputación aprobe e incorpore tamén tamén os seus propios remanentes a estos proxectos, como ten feito todos os anos. Pero que no podemos dar por hecho a los vecinos que estos 17 caminos se van a hacer siquiera en ese año. No podemos dar por hecho, porque igual no tenemos todos esos caminos concedidos, ¿no? Mire, se non nos dan, o que faremos é o suplemento, en vez de por 600.000 euros, para hacerlo por 839.000 euros, claro. O que non vai a ser é para o ano que ven, insisto, decir, porque estamos licitando os do 2019. Ben, votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Enténdese, por tanto, aprobado o Plan de Obras e Servicios 2020. Ben, se levanta a sesión. Felices festas a todos.